que ter bosques inmensos para gozalos e coidar deles. Hai que coñecer a súa riqueza para explotar os seus recursos de forma selectiva. Hai que ter unha industria con tecnoloxía galega que xenere traballo. Hai que ter os mellores pastos para que as nosas vacas nos dean un leite único. Hai que ter gandeiros expertos para ser un líder na produción de leite en Galicia. Hai que ter denominación de orixe. Hai que ser un experto en razas autóctonas. Hai que investir no campo para ter verduras e hortalizas durante todo o ano. Hai que ter agricultores como oficio para unha horta profesional que é fonte de emprego. Hai que ter moito talento para ver novas oportunidades nos oficios de sempre. Hai que estar orgullosos da nosa cultura. Hai que ter moita personalidade para ser inconfundibles. Porque temos ideas, recursos, calidade e innovación, inviste na nosa terra. Costa da Morte, o que hai que ter.